Ola amigas e amigos, aquí estamos nun novo tutorial desta volta. Non é un tutorial para aprendervos a tocar a pandeireta, senón que é un tutorial no que eu vou vos deixar algúns consellos para que configuredes e elixades a vosa pandeireta, o voso instrumento. O país, e mesmo fora do país, hai multitude de luthiers que están facendo instrumentos fantásticos aos que vos podedes dirixir para solicitarlles instrumentos con unhas características determinadas. Até prácticamente o último tercio do pasado século, as pandeiretas eran instrumentos tremendamente dispares entre sí, eran moi heteroxéneos. Collían unha peneira ou un cribo, empregaban aquel marco para construir o instrumento. Mataban unha cabuxa, un año, curtían aquela pel, mollábana, estirábana, colocábana, cosíana e despois collían o elemento agudo, unha lata de membrillo, unha lata de aceite, un caldeiro de zinc e cortaban as ferreñas e as colocaban. Entón, bueno, o que podedes facer é ir configurando a vosa pandeireta para buscar a tímbrica que a vos guste, porque, dende logo, en aquel momento, todas as pandeiretas e todas as tocadoras tiñan, bueno, pois, instrumentos con tímbricas ben diferentes. Hai tres elementos fundamentais que influen na tímbrica dunha pandeireta. O primeiro é a pel, o parche, que pode ser unha pel moi estirada, coas fibras moi estiradas, ou unha pel que garde unha condición máis viva, ok? Que teña un pouco máis de elasticidade. O segundo elemento son as ferreñas, que poden ser feitas dun material duro ou dun material máis blando. Poden ser feitas con un troquel, con latóns ou metales mesmo templados, que provoquen que o rango agudo se dispare un pouco máis. Poden ser máis planas, poden ser máis cóncavas, para procurar un sonido un poquinho máis grave. E tamén é moi importante, podemos deixar bailar nun espazo máis grande ou máis pequeno. Canto máis pequeno, o rango agudo mingua. Vale? E por último, o chasis, o marco, que non é algo menor. Eu non recomendo facer chasis ou marcos coa sección moi finiña. Últimamente hai unha tendencia a facer as pandeiretas coa sección moi fina e tamén co marco un poquinho máis pequeno, simplemente para aliviar o peso, para baixalas de peso. Eu sei que é importante controlar o peso, pero non vos recomendaría baixar demasiado a sección. Se non sabedes que en ausencia de humedade, cando faga algo de calor e non haxa humedade, a pel se vai a deshidratar, vai se tensar e vai a provocar que o chasis mancorne ou se torza. Bueno, por suposto, non me deixedes as pandeiretas nos maleteros dos coches cando vayades á praia. Iso non o fagades. Bueno, como vos dicía, o marco tamén é moi importante. Podedes elixir tamén marcos un poquinho máis anchos ou un poquinho máis estreitos. Se optades por marcos un poquinho máis anchos, obviamente vai a pesar un pouco máis, pero vades a ter un sonido un pouco máis redondo. De alguna maneira, imos a ter un resultado, un sonoro un pelín máis medioso, un máis grave. Así que é algo que tamén debedes ter en conta. E nada máis, aquí teño un feixe de pandeiretas, vou vos ir probando algunhas. Esta, por exemplo, ten unhas ferreñas que non teñen demasiado espazo para bailar, que son bastante cóncavas. A pandeireta ten un marco considerable e a pel non está demasiado estirada. É unha pel, eu diría, bastante viva, que ten un grado de elasticidade importante. Sona máis ou menos así. Imos agora con outra pandeireta. Desta volta, as ferreñas, como vedes, son máis planiñas, moito máis planas, teñen máis espazo para bailar e a pel está máis estirada. Mesmo algunhas veces se ven as fibras tremendamente estiradas do bicho. Son así.
temos máis pandeiretas por aquí. Esta, por exemplo, está feita con un material, con un metal, perdón, non demasiado duro. A pel si está un pelín estirada, así que bueno, o agudo está controlado, pero é verdade que hai aí un armónico debido a ese grado de tensión do pelexo. Por aquí temos outra, con unhas ferreñas bastante máis cóncavas, con máis ferreñas, son 5 pares desta volta, unha sección importante, un marco tamén importante. A pel non está demasiado estirada, pero é verdade que xa leva comigo bastante tempo, necesitaría montada outra vez. Bueno, con estos elementos que vos comentei, poderíades configurar o voso propio instrumento. E por último, dicirvos que hai uns materiais novos, uns parches sintéticos, que de alguna maneira emulan a tímbrica destes instrumentos tradicionais. Eu creo que están bastante conseguidos. Eu levo traballando con eles en directo prácticamente 3 anos. Chequeei o que foron os primeiros instrumentos piloto, por dicirlo de alguna maneira, e dan moi bo resultado, como vos digo, en directo, porque son moi estables ante calquera condición de humidade e tamén de temperatura. Este é un deles, por exemplo. Aquí teño outro, de outro luthier. Eu fun configurando as pandeiretas de maneiras diferentes e, como digo, estos parches teñen esa bondade de que dá igual que sexa 15 de agosto que 15 de decembro. Como vos digo, son unha solución interesante para os directos, sobre todo cando teñamos unhas condicións de temperatura e humedade extremas. Se non, eu, donde este unha pandeireta acústica, obviamente, que non se poña ningunha outra. E nada máis. E como sempre, despois de cada tutorial, un tema tradicional para que montedes na vosa escola. Este é moi sinxeliño, está guai para aprenderlo ás nenas da vosa agrupación, os nenos, os voso grupo de pandeireteiros. É moi sinxeliño, di así: Pasodoble Marfulo, Vilaño, Alaracha. Pepiño, Pepiño, Pepe, Pepiño traballadore, os demais na romería, Pepiño nos seus labores. Ai la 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 la, ai la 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 la. Anda Maruxiña, non vaias a erva, que xa ven o aire, leva xa toda leva, toda xa leva, e leva xa toda. Anda Maruxiña, non vaias a jorar. Miña Santa Margarida ten unha jaliña branca, cando lle sacan o millo deixa de poñer e canta. Ai la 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 la, ai la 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 la. Anda Pepe Tolo, non che vou bailare, que veño mollada, quero me enxujare, quero me enxujare, quero me enxujare. Anda Pepe Tolo, non che vou bailare. E nada máis, lembrade que tedes os textos íntegros completos para cantar este bonito pasodoble na nosa página web, xavierdiaz.com, con B. E nada máis, practicade moito e sede moi felices. Chao! Son filla dun labrador e sei poñer os bois o carro, chéjate cabo de min e fumaremos un cigarro. Ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la.
Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la la, ai la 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 la.